Pois, se a xente que non está afectada. Hoxe achegáronse ata Tele20 membros da recente creada Plataforma das Preferentes do Val de Lemos e Sur de Lugo, polo que tamén representan a comarca de Chantada. Onte mantiveron unha reunión en Monforte para valorar os últimos actos e falar de como está o problema na actualidade. Estamos nun punto bastante relaxado a nivel de solución comparado cas eleccións. No período electoral ou abriuse a vía de arbitraxe para solucionar o problema das preferentes mediante arbitraxe. Foi bastante ben, pero pasou as eleccións e reducíronse os árbitros. Había un árbitro pola mañá e un árbitro pola tarde, pasáronse a unha media de 15 a 16 arbitraxes diarias, e todas as arbitraxes pois viñan definidas polo banco, é dicir, Caixa Galiza era quen decía que non era susceptible de entrar en arbitraxe e que non. Entón non quería decir que toda a xente que estuvese apuntada para arbitraxe lla concederan, e tampouco saben se lla van conceder ou non, hai un mutismo absoluto. Entón, bueno, estánse presentando varias mocións nos concellos, de feito, mañá presentase unha na Pobra do Brollón, auspiciado pola plataforma, pedindo unha solución política en contra da quita que nos queren facer, porque ahora mesmo queren quitar unha porcentaxe dos cartos investidos en preferentes e en subordinadas, e evitar tamén a canxe, é dicir, que desa parte de cartos que van deixar, queren acanxear ou en bonos ou en accións non reembolsáveis, ou ainda non sabemos en que, pero non vai ser tampouco en cartos, non? Entón, ahora mesmo a solución que habería sería parar esa quita, parar ese canxe e devolver os cartos. O que pasa é, claro, non hai voluntade política para facelo nestes intres. Por iso que a solución que hai polo momento é esperar pola arbitraxe ou tomar medidas xudiciais. Onte na reunión estivo a abogada Ana María Veiga, que segundo a información que ten a plataforma logrou a primeira sentenza favorable que se produce na provincia de Lugo sobre as participacións preferentes. Sí, efectivamente, unha mostra de que é posible, non? E ela mesma decía que se en vez de 100 houbera 1000 ou houbera 2000 demandas a un tempo, seguramente pois a solución sería moitísimo máis rápida e sin pasar polo tema judicial, non? Nos creemos que é moi importante a mobilización popular, a mobilización social, a presión nas manifestacións, nas concentracións, para poder conseguilo, non? E non ter que acabar recurrindo nos tribunais, que ao fin e ao cabo sempre é o último recurso, pero é o recurso que nos deixan, non? Eu poño sempre como exemplo que pasou na ILP dos desafiuzamentos que se presentou no Parlamento do Estado, que en principio iba a ser rexeitada, non se iba a deixar nin levar a trámite, pero coa presión popular conseguiuse que se tramitara, incluso parece que van votar positivamente. Entón, nos estamos convencidos que con esta presión popular no tema das preferentes vais a conseguir tamén unha solución, non? De feito, bueno, pois comentábamos certa personal da Caixa, da parte directiva, que efectivamente, se non chega a ser polas presións que houbera pola zona do Rosal e demais pola costa, que foi onde empezaron as mobilizacións por mor das preferentes, non se houbera nin empezado ca arbitraxe, non? Entón demostra que sí que se pode, sí que hai solución, pero claro, ten que a xente primeiro que sacarse o medo, que ten e sacarse a vergonza, darse de conta que somos estafados, somos enganados, e non é ninguna vergonza, o sea, enganaron xente con que tiñamos a confianza de traballar toda a vida, o director da Caixa con que sempre ibas e tal, e meteronche eses produtos que xa eran declarados tóxicos pola Audiencia Provincial de Lugo, por unha sentencia de 2004, quero lembrar que dixo onte a abogada, non? Entón, bueno, ela tamén o que decía que efectivamente, o sea, hai unha solución tanto judicial é moi favorable, está todo demostrado que é unha estafa, e claro, a presión popular que é a segunda opción, que tamén é a máis importante de todas, é necesaria para que cambien esta situación, cheguen a un acordo e nos devolvan os nosos cartos.